Curtas Armadiña 2018 arrincará o luns 12 de novembro cun dos obradoiros dirixidos tanto a profesionais como a persoas interesadas no audiovisual. Será no Centro Cultural Xaime Illa entre as 7 e as 9 da noite. Este primeiro obradoiro, dirixido por Pablo Cacheda, tratará sobre realizar e dirixir na época das redes. O martes e o mércores celebraránse no mesmo lugar e á mesma hora os obradoiros Iluminación para Audiovisual, dirixido por Xosé Aragunde, e 123, 123 e Acción, conducido por María Roja. Destacar ou eu destacaría eses obradoiros que van a ofertar, que son de balde, que son obradoiros impartidos por profesionais e que, bueno, é moi importante tamén para que as persoas que lles gustas, que teñen ese gusanillo polo que é o cinema e o audiovisual, pois que tamén teñan dentro do que é a programación, formación para eles e para diferentes públicos. E para inscribirse en curtas@armadiña.gal. As proxeccións oficiais comezarán o venres ás 7:30. Presentáronse o certame 900 pezas audiovisuais procedentes de España e Portugal. Nesta edición terán un papel destacado as mulleres do audiovisual galego, co espazo Cinema e Muller que acollerá proxeccións e coloquio o sábado 17 ás 11:30 no Casal de Ferreiros. Esta cuestión tamén da muller, eu creo que é importante visibilizar o papel fundamental da muller no audiovisual. Eu tiven a sorte tamén de estar nese pregón no que tres mulleres do audiovisual galego que triunfaron a nivel estatal e que están triunfando a nivel do noso audiovisual dende hai moitos anos, que foran protagonistas tamén das festas principais daqui do Concello, ven a decir que Poio é un concello que goza de moita saúde no audiovisual. Tamén en Ferreiros se fará a proxección de Presuizos ás 7 da tarde do xoves día 15, con coloquio posterior, para promover a integración de persoas con discapacidade intelectual. Con Cinemas Diversos, que é unha colaboración de Dau Pontevedra a Asociación Xuntos, proxectarase unha cortometraxe que se chama Presuizos e tamén haberá un coloquio cos participantes da asociación. A música non pode faltar neste festival, cunha sección dedicada a videoclips. O cinema da localidade terá presenza a través das proxeccións de obras rodadas por autores locais ou en espazos do Concello. Como novidade este ano colaborarase coa Asociación CREA, que outorgará un premio ao mellor director e celebrará o domingo 18 un coloquio con directores e realizadores galegos. O certame pecharase o domingo cunha gala na que se entregará, ademais dos galardóns ás curtas premiadas, a distinción especial a Eva Fernández. Para achegar as actividades do festival, o público xeral terá lugar mañá unha presentación no Xaime Illa ás 8 da tarde, na que se proxectarán as curtas gañadoras da edición anterior.